Estamos agora na metade da cortina ou lenzo, que é un muro entre dous baluartes. Asomándose cara ao exterior, verá abaixo 3 elementos moi importantes á hora da defensa dunha fortificación abaluartada: a medialúa, o foso e o parapeto. A medialúa ou rebellín é unha estrutura de forma triangular feita en terra ou pedra que servía para defender os muros do forte. A medialúa que aquí temos é a única que se conserva hoxe en día, a de Sividáns, pero orixinalmente o forte tiña 4. O foso é unha zona escavada que rodea o forte, podía ter auga ou non e servía para dificultar o acceso ao interior. Alén do foso da medialúa está o parapeto, que é un muro de terra que non só protexía o que tiña detrás, senón que tamén tiña a función de xerar un desnivel de alturas. Este proporcionáballes unha vantaxe moi importante aos defensores da fortificación fronte aos atacantes. Apreciará mellor esa elevación do terreo se mira a cara dereita da medialúa. Os fosos e os parapetos forman parte dos sistemas defensivos xa dende os tempos dos castros. Pode seguir camiñando agora ata o seguinte baluarte mentres continúa a escoita. A súa dereita verá un exemplo de alcipreste, unha árbore de grandes dimensións que domina este lado do forte. Mais adiante, xa no baluarte, hai unha pequena oliveira. Continúa agora polo paseo de ronda a carón do muro ata a garita que está no ángulo formado polos frontes, o que supón que terá que baixar unhas escaleiras para logo subir as seguintes. Dende os muros do baluarte pódese ver como esta fortificación tiña contacto visual co río Miño. De feito, dende aquí vese a portuguesa vila de Camiña. Baixa agora polas escaleiras a carón da garita e continúe ata o seguinte panel informativo.